Bueno, os memes fanse sobre cousas coñecidas, entón, pois, quero pensar que é algo bo, entón eu, pois, tomo con moito humor e faime moitísima gracia, o sea. Desde o principio de todo vimos que o digo eu que lle pode gustar a unha persona de calquera idade. E sobre todo vimos que estábamos captando bastante xente, xente nova, e iso está super ben, o sea, a min é o que máis ilusión me fai, ver que nenos e xente nova, pois, que o vexa. E onde está a rapazada toda? Pois no TikTok. Entón dixemos: "Temos que ir a TikTok". É unha forma, pois, de chegar eso, de chegar máis a eles co obxectivo, pois, igual non só de aprender, sino de que esa xente nova que igual non nunca falou galego ou que o falaba pero que o deixou, pois que volva ao galego esa xente a raíz de consumir contidos en galego. Pois pode ser que unha captura de pantalla e que alguén saque unha captura de pantalla e non a pasei por WhatsApp ou e subimos a Twitter aí a Orgullo Galego, @OrgulloGalego. Bueno, Veña. Bo 2021 a todas e todos, amigos da páxina Esther e a Borxa, brindamos a nivel virtual por saúde e boa aventura para o 2021. Bueno, sí, a ver, sinto un pouco é que non sei onde o dicía eu que ao final o meu papel é ser policía. Non digo eu policía do galego e nas cachadas policía de a ver que facedes mal na tele ou que facedes gracioso que vos vou sacar, que ao final eu iba pa policía e quedei na tele porque É algo que teño constatado de... Joder, vos xa o demostrades, non? O galego coa mocidade. Aí tedes un TikTok que está arrasando, a nós tamén, bueno, as redes sociais sí que é certo que usando galego estamos chegando a milleiros de persoas e eran os propios galegos que nos dicían ao principio de que era mellor que escribíramos en castelán para chegar a máis xente, porque así non íbamos a chegar a ninguén, e somos nós os que moitas veces nos poñemos as trabas a nós mismos cando eu creo que debería sair as cousas dun xeito máis natural, o sea, non hai que buscarlle tampouco. Por suposto. Sí, eso témolo que ver, pois, como dicía, comparándonos con outras linguas, que noutras linguas naide se cuestiona iso, entón por que non o imos facer? Non tes que ter medo a que naide che vexa un vídeo ou a que naide te lea ou te escoite cando fas contido para internet, para redes ou que sexa, porque habendo que os hai galegofalantes ou xente que entenda o galego ou aínda que non o fale, vas ter público, o sea, é público que te pode ver. Entón, máis ben depende do que tú lle vayas contar nese vídeo, nesa canción, nese texto, que de que non de que sea unha fronteira que é imposible de entender, porque eso non vai pasar. Moi boas a todas e a todos, moi boa noite, moi boa tarde e feliz 2021. Moi boas, Borxa. Boas, Sanso, boa noite a todos, feliz ano. Feliz ano a todas e todos que estamos por aí, xa casi somos unha gran familia, como diría o noso amigo Luis, que seguro que nos está vendo, a nova misa dos domingos, os directos de Orgullo Galego, ás 20:45. Monstro, Laia, Lucía, Tirso, Álvaro, Oleirense, Alba, Dani, Jenny, José, Breixo, Bea, Roberto, Natividad, Gloria, María Jesús e todas e todos os que estades aquí connosco un día máis, xa máis de 40, recordade compartir si vos mola para facerlle chegar estes contidos interesantes á maior cantidad de xente posible. E hoxe non levamos camisa porque xa entramos no novo ano, non hai moito que celebrar ata dentro de un ano. A verdade é que temos, quero dicir, estamos moi contentos de como funcionou o último directo que fixemos o domingo pasado con Esther Esteves, e digo, cho eu, xa é o directo máis visto de toda a canle. Chegándose xa, se non me equivoco, as 3000 reproduccións, polo tanto aí, si queredes velo, moito amor, suscribidevos, dade a campá, así vos notificará todos os directos que vayamos facendo, e quedadevos ata o final porque diremos quen está connosco a semana que ven, que hai novo directo día 10, domingo día 10 de xaneiro, cunha estrela da música do noso país, tamén do audiovisual e da televisión. Aí o deixamos, ata despois. Sí, e ademais que é unha persoa que está traballando agora mismo na televisión, pero que non é a súa única faceta. Así que a ver se a xente adiviña quen é, que vayan comentando aí no chat. E nada, hoxe temos un directo ben interesante aí con Rafa Quintía, pero antes vamos dar aí os recados Os recados que temos todos. Pertinentes. Sí, que temos todos os domingos, nada, eu simplemente recordar que temos en Instagram un sorteo dun exemplar do álbum Galicia Mártir de Castelao, e que o sorteo remata mañá pola noite, así que a xente que teñades Instagram, pasadevos por aí, está nas nosas historias subido, e tamén que na canle de YouTube saiu este venres outro capítulo máis a miniserie Camiñantes o Noso, que é unha serie producida por Rubén Ríos e na que Orgullo Galego colabora na difusión. De feito, estrénanse todos os venres na nosa canle e que vos animo a ver porque hai cinco vídeos que son moi bons e que inda quedan moitos por sair ata o mes de febreiro. Así que animadevos aí despois o directo a botarlle un vistazo porque son vídeos moi cortiños. Sí, eu recomendo que botedes aí unha ollada ao vídeo dos Camiñantes de Noso. E outra cosa interesante que xa, ben, quen nos sigue un pouco en Twitter xa o sabe, pero imos cambiar de plataforma para facer os directos, vale? Ímonos ir a Twitch, que non hai ningún problema, non se me asusten, porque é exactamente igual, vos tedes que entrar en i.gal/og e no canto de vernos en YouTube, verémonos en Twitch, farémolo en Twitch. Twitch é unha plataforma que está optimizada xa para facer vídeos en directo e o que vamos facer é seguir subindo contidos a YouTube, vale? Seguir subindo vídeos a YouTube, seguiremos subindo vídeos de Camiñantes de Noso, seguiremos subindo vídeos de imaxes da nosa terra e outros contidos interesantes. Subiremos as entrevistas en directo a YouTube, subirémolas como vídeo, pero que o propio directo, no canto de facelo aquí, farémolo na plataforma Twitch, que é, bueno, xa veredes que é moitísimo máis bo, moitísimo tanto para vos como para nós, e nos permite facer un montón de cousas. Ademais de ter o chat, para eso si necesitades unha conta en Twitch, que é gratuita, vale? Pero non tedes por que ter unha conta para vernos, podedes nos ver simplemente desde o navegador, desde o móvil ou desde o ordenador igualmente, vale? Non cambiaría nada. Pero en Twitch, se vos facedes unha conta, pois hai moitísimas máis xeitos de interactuar entre vos e nós, vale? Pois desde minixogos, selección de cancións, suscripcións, seguimentos, premios por fidelidade, todas as persoas que estades aquí comentando todos os días, teríades premios por fidelidade en Twitch, cousa que en YouTube non vos podemos dar, etc, etc. Xa o veredes. O fin de semana que ven, vámonos xa a Twitch, vale? Vos non tedes que facer nada. Si queredes abrirvos unha conta, abrísvos unha conta, pero simplemente, se non, en i.gal/og, aí entrades e xa nos veríades en Twitch, vale? Eso sí, o que gravemos en Twitch, como dixen, subirémoslo logo a YouTube en modo vídeo, vale? A ligazón é a mesma, Olaia, i.gal/og. En todo caso, podemos pasar a ligazón do noso perfil de Twitch, eso sí, porque nos xa nos fixemos un perfil, estivemos facendo unhas probas estos días, vale? Ese é o noso perfil de Twitch e podes nos atopar aí. Sí, aí é importante eso, que non vai a cambiar nada, digamos, o formato que en sí os directos, tampouco vos vai a cambiar a vos nada, non vades a ter maiores dificultades en entrar, nin en visualizar o directo, nin nada, simplemente unha mudanza de plataforma, pero que vos vai ser igual de sinxelo entrar. E se hai calquer dúbida, igual, falainos que vos explicamos ou tal, pero bueno, a esencia vai seguir sendo o mesmo e logo, sobre todo, pa xente que non poida ver os directos, vai quedar subido en YouTube para poder velo posteriormente. Sí, aí vai ser realmente o único que vamos facer é cambiar de plataforma para os directos, pero o resto seguirá igual. E antes de pasar xa con Rafael, o noso convidado, Quero dar as grazas a Alba porque nos enviou un vídeo da súa avoa como exemplo de Cantares de Reis, que nos estivémoslo vendo e mola moito, a verdade, e nos damos primeiro un saúdo, un recoñecemento a ela e máis a súa avoa por ese tamén testemuña do patrimonio oral galego, que verá que está moi ben. Nos non posteamos o vídeo por guardar a privacidade, pero temos que dicir que, bueno, tamén isto tamén depende un pouco de o que ti digas, Alba, de que como facemos con el, pero vaya, que está super ben e nos agradecemos esa tal e queremos nomealo tamén aquí públicamente e dicir, bueno, que sempre agradecemos este tipo de aportes por parte de todas e de todos vos. Escoítasenos doble. Por qué? Todo o mundo nos está escoitando doble. Pois non. Di Laia. A ver se nos podes confirmar se nos está escoitando doble. Eu o escoito ben, pero Eu a ver escoito eles. ben tamén. Sí. E máis nada, en todo caso, a ver si era para vos, pois irá útil para algo. Pois a verdad que nos gustou moito, Alba, o vídeo, a verdade. Todos este tipo de exemplos de patrimonio inmaterial sempre hai que intentar recopilalos e aprender deles porque desgraciadamente non tampouco hai, quero dicir, tú buscas pola rede e hai exemplos, pero nin sequera hai que haxa tantos realmente. Entón, tal. Bueno, que che parece, Borxa? Dámoslle benvida ao noso convidado e empezamos co programa. Antes diso, como sempre, deixo un pequeno vídeo para que coñezades quen é Rafael Quintía, antropólogo, profesor, escritor galego, presidente da Sociedade Antropolóxica Galega. E dentro vídeo. A lenda da Moura do Monte das Croas, non? Pois sobre esta lenda hai distintas versións, distintas variantes, simplemente farei unha pincelada básica da lenda e o que conta é que no Monte das Croas habita unha moura fermosa, de cabelos loiros, como soen adoitan ser as mouras galegas, que se aparece moitas veces na mañanciña de San Xoán, non sempre, pero moitas veces nos relatos se fala desa data concreta, unha data simbólica, e se aparece sentada no penedo que está ás miñas costas, un penedo que ten uns gravados rupestres de datación, bueno, difícil, porque son moi diferentes motivos, e neste penedo senta, peitea os seus cabelos dourados cun peite de ouro, e aparte garda un tesouro, non?, que a veces pois mostra ou ten mostrado a quen pasou por aquí, non? Pero se di que ese tesouro está oculto ben baixo o penedo, que ademais garda a entrada dun túnel, ou nalgún lugar indeterminado do castro. E feita esta pequena presentación en vídeo, como sempre, para que coñezades, se alguén non o coñecía aínda, con quen está connosco, pero paso a presentalo, Rafael Quintía, no?, antropólogo, profesor e escritor e membro da Sociedade Antropolóxica Galega. Moitísimas gracias por estar connosco aquí unha noite dun domingo que ás veces non é sinxelo. Hola, boa noite. Bueno, tampouco hai nada mellor que facer, así que non vos preocupedes. Correcto. Pois a min gustaríame que antes de comezar e meternos en faena, recordar a todas as persoas que están no chat, como sempre, que se queren enviar algunha pregunta, cuestión interesante, dúbida, pois que o fagan e nós imos ir, como sempre, recollendo un pouquiño, estaremos atentos ao chat, iremos colléndoas. Gustaríame que antes de comezar a meternos en materia, que nos explicas un pouquiño que é a Sociedade Antropolóxica Galega e cal é o seu fin, a que se adica. Bueno, a Sociedade Antropolóxica Galega, a SAGA, como a coñecemos, é unha asociación cultural sen ánimo de lucro, constituída por un grupo de xente, un equipo de xente con inquedanzas, obviamente, nos aspectos culturais, non?, de Galicia, que nos dedicamos fundamentalmente á divulgación e investigación da antropoloxía galega, antropoloxía concebida como concebimos nós a antropoloxía, nun sentido moi amplo, non?, que abrangue pois todos os aspectos que teñen que ver co estudo da cultura, da sociedade, da historia, arqueoloxía, aspectos filosóficos, incluso literarios, da nosa cultura, non? E, bueno, facemos actividades de divulgación, xornadas, congresos, conferencias, publicamos traballos tamén, un anuario que acaba de salir, o Fol de Veleno, entre outras monografías e outras coleccións, e é tamén, bueno, as nosas ferramentas que temos, pois, para dar a coñecer, pois, traballos de investigación e promocionar precisamente eso, o coñecemento, non? E incentivar a investigar sobre a nosa cultura e fomentar e visibilizar a antropoloxía galega. Básicamente, eso o que facemos. E xa, bueno, entrando un pouco máis en materia, entrando un pouco no tema tamén que vamos a falar hoxe, que son os ritos e tradicións do Nadal, eu sí que tiña unha pregunta que basicamente que é casual que coincida o Nadal no solsticio de inverno? Non, claro, non. A ver, hai que ter en conta que eu sempre digo, a cultura, non? Sabémoslo perfectamente, a cultura non é algo estático, non? A cultura vai mudando co paso dos tempos, é algo que decimos sempre que fluye, non? Pero sí é certo que igual que hai espazos que se consideran sagrados ao longo do tempo, aínda que vayan mudando os credos, as religións, as ideoloxías, hai espazos que siguen mantendo ese carácter especial, pois o mesmo pasa con determinadas datas do ano, non? Datas significativas no calendario, un calendario de base agraria, fundamentalmente, porque esa era a sociedade, non? A sociedade ata a Revolución Industrial, basicamente, en Europa e en Galicia era unha sociedade agraria e aínda conserva moitos deses trazos. Entón, as sociedades agrarias necesitan calendarios ben estructurados, pois, para rexir bueno, os labores vencellados aos labores agrarios, non? E entón elíxense determinadas datas que teñen que ver con fenómenos normalmente astronómicos, as chegadas das estacións, precisamente sacralízanse, asócianse a festas e así sirven como referentes tamén dentro dese calendario que artella un pouco a vida. Entón, o Nadal está posto aí porque xa antes do cristianismo era unha data importante, unha data festiva que coincide precisamente con ese momento do solsticio de inverno, o 21 de decembro, o momento onde o sol chega ao seu mínimo a nivel lumínico, a nivel de potencia, a nivel calórico, non? Sabemos que o sol é fundamental para a vida, e a partir de aí comeza ese renacer, ese lento renacer ata chegar ao solsticio de verán, o 21 de xuño, de un 22, que tamén está marcado, ritualizado, sacralizado coa festa que hoxe coñecemos como o San Xoán, que estamos acudindo ao mesmo modelo, non? Digamos, a reinterpretación, a asimilación, a cristianización de datas festivas que xa eran importantes nas comunidades que existían neste territorio antes da chegada, pois, desa nova fe, non? Entón, non é casual, obviamente, que esas datas que o Nadal coincida precisamente con este momento de renacer do sol tan importante, como digo, para as sociedades agrogandeiras e que ven a celebrar precisamente o renacer, non? Ou o nacemento do neno Deus, do fillo de Deus, para a fe cristiana, non? Ti tes escrito nalgún artigo que hai, bueno, nalgunhas páxinas web, que hai sete datas que son as máis importantes, digamos, do que é o ciclo de Nadal, non? Inda que non entremos agora nelas, entramos logo posteriormente, poderías dicir cales son esas sete datas? Sí, bueno, a Noiteboa, o 24 de decembro, celebración do nacemento de Xesús. Aí vemos un decalaxe, un desplazamento do que é a data real do solsticio, non? Pasa do 21 ao 24. O Nadal, 25 de decembro. O Día dos Santos Inocentes, o 28 de decembro, tamén unha data moi importante na cultura galega, coñecida incluso como Noite dos Apegotes nalgúns lugares de Galicia. O San Silvestre, que é o 31, fin de ano, tamén unha data liminal moi importante, con moitos paralelos con outras datas como pode ser, por exemplo, a noite de San Xoán, o Aninovo, 1 de xaneiro, a Noite de Reis, 5 de xaneiro, e a Epifanía, o Día de Reis, que é o 6 de xaneiro. Esas son as sete datas fundamentais deste ciclo. Pois xa entrando un poquiño no que serían as diferentes, bueno, pues, tradicións que se teñen, das que, bueno, vamos ir falando pouco a pouco. A primeira, o sea, a primeira que queremos falar, digamos que así un pouco ligando cun directo que tivemos aquí hai 2 semanas, hai 15 días, que probablemente moitas das persoas que están hoxe aquí no chat connosco viron o vídeo, que era sobre como a recuperación da figura do Do Apalpador, bueno, onde falamos un poquinho tamén sobre a Comisión de Historia da Xentalla e tal. Nós aquí vamos trasladarte unha pregunta que trasladamos hai 2 semanas tamén naquel directo, no? Un poquinho sobre a figura e este personaxe, no? E aquí hai como dúas que nos vimos, dúas correntes, dúas opinións, vamos a dicir, un pouco enfrontadas, no? Entre xente que dicía que non tiña sentido estender esta tradición máis alá de puntos do país concreto, que basicamente foi onde se atoparon máis vestixios dela, porque non existe unha documentación abondo sobre a figura, ou por outra parte, quen argumenta que o Palpador está donde se preguntou e se investigou e que podría ter tido maior extensión no seu momento e que, bueno, que é unha figura que podería tamén replicarse noutros países de Europa que teñen figuras semellantes. Cal sería a túa opinión sobre este tema? A ver, que aquí estamos falando de cultura, non estamos falando de historia. Estamos falando de creación de identidade. E, polo tanto, cada comunidade é libre de decidir que elementos quere coller e potenciar para reforzar a súa identidade. O Santa Claus americano, que empeza digamos, a coller forza aí a raíz do 1863, forma parte dos mitos norteamericanos que nacen tras a Guerra de Independencia. É un proceso consciente de creación de novos mitos para unha nova nación, non? E que beben da tradición, entre outras cousas. Beben da tradición porque beben das figuras como os Jultomten de Suecia, os Julrisen, que son trasnos que aparecen en Noiteboa, que van vestidos de vermello, que teñen barbas brancas, que entran pola chaminea, é dicir, beben da tradición e eso estendeuse, bueno, como unha figura, digamos, bondadosa que traía regalos aos nenos, pero estamos a falar dunha entidade sobrenatural, vestida como un chamán del círculo polar, que voa con renos, non? Que ten moito que ver tamén, poderíamos falar moito do uso de plantas maestras ou da Amanita muscaria, que utilizaban os chamáns do círculo polar, non? Para voar, entre outras cousas, e esa figura estendeuse por un proceso de propagación cultural norteamericana e de aculturación nos países onde se acolleu, en todos lados, e non pasou nada, non? Non vexo que a xente tampouco se escandalizara. Eu, cando era pequeno, non existía Papá Noel. Eu lembro perfectamente o primeiro ano en que recibín un regalo de Papá Noel, non? Entón, en cambio, hoxe en día, pues, ese Papá Noel, ou Pai Natal, como din en Portugal, parece que é algo tradicional. Bueno, figuras sobrenaturais, figuras mitolóxicas que fan acto de presencia no Nadal existen nos sistemas mitolóxicos de toda Europa, non? Poderemos falar de varios deles, se queredes. Citei algúns, non? Entón, é lícito decir: "Oye, se nós temos figuras similares no noso contexto cultural, podemos botar mans desas figuras en vez de utilizar figuras foráneas?" Pois a mí me parece correcto, paréceme ben, non? Non vexo nada de malo, máis alá de que o ámbito, digamos, de localización desa figura, o caso do Apalpador ou do Pandingueiro que documentou o meu compañeiro Miguel Losada no seu día na zona de Trives, pois teña un ámbito localizado, non? Pero en todo caso haberá máis similitude cultural con esas figuras que co Papá Noel, que é unha mestura, pois, de figuras da mitoloxía nórdica e novas achegas, pois froito dese mundo industrial que nace coa independencia de América, non? De Estados Unidos, perdón. Entón, non vexo nada malo, porque en todo caso estamos falando da utilización dunha figura mítica con uns fins de creación identitaria. Non estamos facendo nin antropoloxía, nin arqueoloxía cultural, nin estamos falando digamos, do arraigado ou do lexítimo que sexa ou non, ou do documentado que estexa ou non esa figura en todo o territorio. Eu creo que un pobo pode decidir facer o que considere oportuno para reforzar a súa identidade e é bo botar man dos materiais culturais que temos sin necesidade de ter que botar mans de outros. Entón, creo que dá igual que esa figura sexa limitada a un ámbito territorial concreto do noso territorio. Que eso non invalida que se poda utilizar ou extender en todo o país, si así o queremos, non? Porque estamos falando de identidade e cada pobo é libre de crear a súa identidade como considera. Pois sí. Sí, eu, claro, hai un tema aí do Apalpador, eu tamén teño lido algunha argumentación, non? Que din, bueno, é probable que existan máis, digamos, máis testemuñas en zonas que precisamente son zonas moi ailladas ao país, pero que quizáis outras zonas do país tivesen personaxes similares aínda que tivesen outros nomes, non? Quero dicir, non ten por que ser algo só estricto do Courel e que fora de aí non había ningunha outra personaxe deste tipo. Non, de feito, non só é estritamente do Courel ou da zona das Trevincas, porque unha figura exactamente igual é o lanchero vasco. Claro. O sea, pretender que a nosa mitoloxía é absolutamente diferente á do resto do contexto, por exemplo, europeo ou da Península Ibérica, ou que a mitoloxía vasca non ten nada que ver co resto cando isto é unha aldea, é absurdo, o sea, non coñecer as similitudes culturais que existen entre uns territorios e outros. Entón, é moi probable que en moitos outros lugares de Galicia houvese figuras similares. Quizás a pregunta, para min, o debate, máis que si esa figura estaba extendida por todo o territorio, é si estamos construindo unha figura que é, digamos, unha imaxe galega do Papá Noel. Cando realmente, cando un estuda a mitoloxía asociada a este ciclo, o que atopamos sobre todo son entidades que non son claramente benignas. O sea, é moi difícil atopar entidades que veñan a facerlle regalos aos nenos. O que temos é que coincidindo con estas datas liminais, estas datas fronteiras, e que, como sabemos, como acontece na noite de Defuntos ou como acontece na noite de San Xoán, na que é posible que acontezan cousas que non pasan noutras datas do ano, donde se descorren o velo do alén e do aquén, non? Por eso están presentes os defuntos durante todo o ciclo do Nadal, igual que están presentes no ciclo de defuntos. O que temos é a presencia de entidades féricas que se chaman, ou de entidades sobrenaturais, e que a práctica ritual que temos documentada en toda Europa nos fala de ritos esconxuradores destas entidades. Por exemplo, en San Silvestre é famoso as bruxas, non? As meigas, verdad? En San Silvestre, pois, fan acto de presencia as bruxas. E como as bruxas fan acto de presencia outra serie de entidades que logo, se queremos, comentaremos, pois, por exemplo, o caso na miña parroquia dos trubincos. Bueno, temos documentado en toda Europa que precisamente nestas datas, Noiteboa, o que facían acto de presencia eran seres que causaban desorden na casa, que causaban problemas e que había que expulsar. Había que expulsar con ritos normalmente ígneos, queimando brea, queimando piñas, queimando madeiras, dai o carácter tamén sagrado, no? Entre outras cousas, do tizón de Nadal. E cando un ve testemuños tradicionais, por exemplo, do lanchero, que era un carboneiro, que era o equivalente ao Apalpador, os nenos tiñanlle medo. Incluso hai recollidos testemuños sobre Apalpador que lle tiñan medo, era un ser que causaba medo. Entón, igual estes seres non eran eses santos bonachones que viñan a traer regalos, senón que eran entidades que facían acto de presencia nestas datas concretas do ano e das que había que de algún xeito, protexerse. Por este proceso de adaptación, dulcificación, non? Por este complexo tamén Disney que ten a cultura occidental, pois acabámoslo convertindo nunha sorte de Papá Noeles que van regalando os nenos. Quizáis o debate debía estar máis nese ámbito que en si é extrapolable a todo o territorio ou podemos utilizar o Apalpador en toda Galicia. Eu creo que se podemos usar a Papá Noel, con máis motivo podemos usar o Apalpador en toda Galicia. Digo eu, non? Pero bueno, aí cada un. Que precisamente tiñamos unha pregunta que ti xa comentaches só un pouco sobre iso e é sobre os trubincos. Ti falas os trubincos como unha personaxe que é propia do Nadal, das datas do Nadal, e, bueno, eu sí, teño lido un pouco, pero é certo que non hai, polo menos a nivel do que é internet, non hai suficiente información. Un pouco que se fala de que é propio, non, da parroquia de Salcedo, pero tiña presenza noutras zonas do territorio galego ou concretamente só se documentou neste sitio porque é propio de aquí? Explícanos un pouquiño todo o que ten a ver cos trevincos, os trubincos, perdón. A ver, a mitoloxía galega é potentísima, é impresionante, non? A cantidade de seres míticos e de variantes que hai locais. Eu sempre digo, podemos facer un tratado antropolóxico sobre Galiza sin sair dunha parroquia, non? As parroquias son como fractais do noso país, non? E aí podemos estudalo todo. E hai seres mitolóxicos, uns se parecen máis a outros, que son propios dunha parroquia. Noutra parroquia igual atopas algo similar, pero pode ter outro nome, non? Isto igual que o entroido, cada lado se lle dá o seu xeito. Eu os trubincos documenteinos na miña parroquia, pero os testemuños son moi, moi escasos. Intentei rastrexalo noutras zonas do país e non atopei con ese nome en ningún outro sitio. En todo caso, a definición dos trubincos é de unha especie de trasnos, trasnos temos en moitos sitios, o trasno burreiro, temos moitos trasnos, non? Incluso hai trasnos propios de parroquias que teñen o seu nome. Pero é un trasno que típico desta data do Nadal, non?, da Noite Boa, é que fai acto de presenza colándose pola chaminea, pois como o Papá Noel e como moitos seres. Por que pola chaminea? É lógico, é o lugar máis vulnerable da casa. Vos fixadevos, todas as aperturas da casa son obxecto de elementos protectores na tradición galega, non? Precisamente para salvagardar os habitantes da casa. Nas portas hai amuletos, nas ventás hai amuletos. Só hai unha abertura que non está pechada continuamente, que é a chaminea. E iso fai que precisamente a chaminea sexa un dos elementos da casa tamén onde máis obxectos protectores se colocaban. Seixos cumiais, pedras fálicas, despois botellas con auga bendita, un montón de cruces, un montón de elementos para protexer precisamente esa única vía de acceso á casa pola que poden entrar entidades malignas. Entre elas, este trubinco. Realmente non é unha entidade moi maligna, é un trasno, non? Un trasno destos típicos domésticos que desordena, deixa todo patas para arriba, e a forma que hai de, digamos, de tranquilizalo, a xente me decía, non, para que estiveran contentos e non te fixeran nada, había que terlle piñas con brea, non? Que queimarlle piñas con brea. Realmente o que hai aí detrás non é que había que ofrecerlle piñas con brea, realmente o que hai que queimar é piñas con brea, porque o queimar a brea, non?, a resina, produce fume negro, para escorrentar estas criaturas. O sea, a forma de protexerse delas era facendo un lume que as escorrentase. E por que sabemos isto? Ou por que eu deduzo que isto era así? Porque xa o antropólogo Fraser, hai máis de 100 anos, na súa obra, bueno, clásica, non?, a Rama Dourada, recolleu, por exemplo, na rexión de Silesia, que agora está entre Polonia, Chequia e Alemania, que xa nestas datas a xente queimaba piñas e madeira de piñeiro con brea para escorrentar precisamente as entidades malignas ou que podían causar dano que entraban nestas datas. Cando vos comentei antes os Jultomten, nos que se inspira parte do mito de Papá Noel ou de Santa Claus, de Suecia, fan o mesmo, son trasnos tamén domésticos que entran pola chaminea. Entón temos en moitos lugares de Europa documentados e de Galicia determinadas entidades, trasnos, tipos de trasnos, que entran polas chemineas na noite de noite boa, non? Máis a facer falcatruadas que a traer regalos, non? E dentro dese mundo, non?, destas criaturas nas que marcaríamos precisamente, pues, todas estas figuras que falamos do apalpador e que están presentes tamén nas mascaradas de invernía, que isto é moi importante, pasa desapercibido. En moitas mascaradas de Europa, cando se van facer os ritos petitorios nestas datas do Nadal, os bandos van acompañados de criaturas grotescas, animalescas, que evocan precisamente estes seres mitolóxicos que fan acto de presencia nestas datas, non? Entón, é normal que non atopedes máis documentación en internet, porque, bueno, primeiro en internet non está todo, de feito hai moitas das cousas que nos interesan que non están en internet, pero sobre todo porque é unha personaxe mitolóxica documentada exclusivamente na parroquia de San Martiño de Salcedo, Concello Pontevedra, a día de hoxe, eso non quere decir que non poda aparecer noutro lugar, e que eu non conseguín localizar noutros sitios máis, pero posiblemente haxa cousas moi similares en moitos outros lugares. É que é unha pasada, eu non sei como estades vendo todas as persoas, que xa somos máis de 70 aquí, é unha pasada, como dicía Rafael, que pois o universo mitolóxico galego, a cantidade de cousas que ten. E seguindo o fío un pouquiño xa do que arredor da data da Noiteboa, si queríamos. Comentar, bueno, pues un pouco algún pois aspecto interesante máis sobre a Noiteboa, non? Un deles, que ademais comentouse ahora no chat, que era ritos ou tradicións vinculadas ao lume, como pode ser o do tizón do Nadal, non? Entón, pois, gustaríanos tamén que nos explicaras así un pouquiño que é, en que consiste esta tradición e si esta tradición ten algunha relación coa tradición catalana do tió de Natal, si houbera algún tipo de relación entre elas. Sí, absolutamente a mesma. O tizón de Nadal está extendido en toda Europa. Está extendido por toda Europa, por toda a cornisa cantábrica, faise tamén en Aragón, faise en Cataluña, Portugal, é basicamente o mesmo rito e está documentado en Alemania, está documentado en moitos países de Europa, non? É un rito ígneo que se fai precisamente na noite de Noiteboa, un rito que tamén foi cristianizado posteriormente e apropiado polo cristianismo, convertido no lume novo do Sábado Santo que se fai na Semana Santa, e que basicamente consiste na escenificación da creación ou da domesticación do lume. Non? É un rito de a anovación dun rito de creación co que se renova o ciclo anual. Apágase o lume que normalmente estaba aceso pois casi todo o ano na lareira, límpase a lareira e vólvese a crear o lume. Non? A lareira que é o centro, é o ónfalo, o centro da unidade familiar, non? Non só xeográfico, senón simbólico da casa galega, non? O redor do cal se fai a vida, ao redor do cal se quentan as ánimas, as nosas ánimas dos nosos mortos, dos nosos levanceiros que veñen nesta noite a quentarse, a acompañarnos. Entón consiste en acender un cachopo, un cepo, non? Unha madeira, normalmente carballo, pode ser de outras madeiras, que segundo as zonas ten variación, non? Hai sitios que o deixan aceso ata comezo do ano, é dicir, arde un pouco, se apaga e cada día se encende un pouco, hai quen o mantén aceso hasta o día de Reis, e en todo caso, ese lume novo, que tamén se lle chama lume novo, co que se inaugura ou se renova ese rito de creación, non? Da domesticación do lume, convírtese nun obxecto de poder que se garda no fondo da lareira, precisamente pois para acender cando hai tormenta, para esconxurar o mal, utilízase a súa cinza pois para protexer os campos, para otorgarlle fertilidade, para protexer das plagas, utilízase tamén en rituais curativos de determinadas doenzas, é dicir, adquire ese madeiro sacro adquire virtudes extraordinarias, tanto protectoras, sandadoras, como esconxuradoras do mal, non? E como vos digo, é similar ao tió da tradición catalana, só que ali, digamos que lle dan humanizan este madeiro e convírteno nunha personaxe do entroido equivalente ao seu Papá Noel, non? Nós non necesitamos humanizar o tizón de Nadal porque nos sobran seres míticos do Nadal para entre eles o apalpador, o pandingueiro ou os trubincos, non? Pero é un rito moi interesante que despois volvémoslo a ver repetido na Semana Santa. A Semana Santa aglutina un montón de ritos que non son propios da esfera cristiana, pero que van quedando nesa especie de repositorio festivo que é a Semana Santa e donde volve a estar presente a importancia da auga, tan típica no San Xoán, as plantas, e entre elas tamén o lume, non? E cando o sábado santo, non? O sábado de gloria, pois nas igrexas, diante das capelas, acéndese un lume e a xente acude ao vecindario, acude á misa e despois levan ascuas dese lume para acender de novo o lume na casa, non? Igual que levan auga pois, para bendecir os campos e para bendecir o fogar. Pero aí o que vemos é unha traslación, non? Primeiro do locus, do lugar do rito, pasa do ámbito doméstico ao ámbito da igrexa. Tamén do oficiante, de ser o cabeza de familia ou a cabeza de familia que fai o lume no fogar, de repente pasa a mans da igrexa, non? É o párroco o que ten o poder da creación do lume e é o párroco o que otorga o lume á comunidade, cando na tradición do tizón de Nadal, digamos que cada unidade doméstica, cada unidade familiar, convertindo a súa casa en espacio sagrado, a que pois fai a renovación. de acender o lume que marca a chegada do ano e en definitiva, o comezo da vida, non? Pois a verdad que é super interesante e isto tamén nolo comentan aquí no chat, super interesante o que se está dicindo. Laia tamén comenta: "Escoitando doume conta do pouco que sabemos da nosa mitoloxía". Eu inclúeme nestas apreciacións, ademais, tamén, pois tamén pensamos importante pois traer temas como este á canle e máis a nosa comunidade, a comunidade do Orgullo Galego, precisamente para, bueno, pois para, aínda que xa mediante píldoras pequeniñas, como son estos directos, logo que nos den a nós tamén a capacidade de ir investigando máis. Comentar que, bueno, vamos collendo todas as preguntas, vale, que van saindo e as comentaremos logo ao final. Así como para rematar, vamos a dicir o que é a Noiteboa e a data do Nadal, porque temos así como un pouco a pouco así as diferentes cuestións que podemos ir comentando, así como tamén por días e tal. Falando un pouco do que é pois, tanto por toda a celebración que pode haber familiar, tradicional, arredor destas datas, non? Da Noite de Boa e do Nadal, cales eran así os alimentos tradicionais, si é que pois está así recollido, que había na mesa dos galegos e galegas por estas datas? Pois mirade, hai que ter en conta que a dieta, non, está suxeita tamén a pautas culturais e, en todo caso, tamén a cuestións religiosas, non? Cando o catolicismo, pois, tiña máis peso, non?, ideolóxico na nosa cultura, pois había unha serie de prescripcións alimenticias, como existen no Islam, como existen en todas as religións, non?, que limitaban, por exemplo, a inxesta de carne. Bueno, non tiña tampouco a religión que limitar a inxesta de carne, porque, por desgracia, as sociedades agrarias, que eran sociedades de autosubsistencia, sufrían bastantes carencias e non podían comer toda a carne que quixeran, non? Sabemos cal eran a situación, sobre todo no século XIX e principio do XX, de pobreza nunha terra que daba de todo, pois había xente que non tiña nin para comer, non? Pero eso ten que ver co sistema económico. Pero a limitación do acceso a carne, acceso religioso, facía que, por exemplo, o peixe adquirira protagonismo que non tiña noutros momentos. Sobre todo falamos do ámbito do interior. Na costa, obviamente, sempre se comeu máis peixe, non? Pero no interior era máis complexo. Primeiro que chegara e despois polos sistemas de conservación, que basicamente era a salazón, ou, bueno, a salgadura ou a fumado, non? Entón, o bacallao é un dos pratos típicos en Galicia en Noiteboa. Aínda hoxe en día, que a xente pode comer de todo, é moi habitual, pois, precisamente tomar o bacallao con coliflor, non?, nestas datas. E despois tamén, como momento especial, pois, bueno, sempre se intentaba comer algo mellor, tamén había doces, había presencia de doces, de froitos secos, non?, de noces, avelás, bueno, o que había no noso ámbito, non? Falamos de hai décadas, non? Pero xa vos digo que o tema do peixe era importante, o marisco non se comía daquela, en moitos sitios utilizábase para abonar as leiras, non? Ahora é o prato principal, pero en todo caso intentábase facer unha comida especial. Temos en zonas, pois, na Terra Chá, pois, o capón, o galo é importante tamén, o galo era un prato, un animal que ten un carácter simbólico moi interesante, que está moi presente no entroido, a través do que antes era o sacrificio do galo, non?, que despois eso foi prohibido, pero o galo tamén, neste caso en forma de capóns, pois era un dos pratos importantes. En outros sitios, pois a vitela ou, bueno, matar unha tenreira, pero xa vos digo que nos sitios donde digamos, o peso da iglesia estaba máis marcado, pois normalmente a xente intentaba respetar esas prohibicións de comer carne nestas datas, igual que despois na coresma, e botábase máis de cara ao peixe. Había tamén determinados potaxes que se facían, determinados caldos, determinadas sopas, e basicamente eso era un dos platos típicos, non? Como vos digo, o bacallao ou tamén o galo cando se comía carne, non? Bueno, eu tiña unha dúbida aí a respecto bueno, do Día dos Santos Inocentes, que mellor vou a deixar para o final, e sí que quería. A ver, ti tes dito xa en varios artigos tamén, non?, que en fin de ano en moitas aldeas era costume, bueno, facer fogueiras e saltar por riba delas, non?, para purificarse e tal. E que, bueno, que recibe o nome, se non me equivoco, de lume novo. Entón, er un pouco arredor disto, que relación ten isto coas cacharelas de San Xoán e tamén, bueno, si vos ainda tedes documentado de que se siga facendo isto no noso país na actualidade. Mirade, o que hai que ter en conta para entender por que en determinadas datas do ciclo ritual do ano se repiten determinadas prácticas, o que hai que entender é cal é o carácter simbólico desa data. Non? Entendendo o carácter simbólico desa data, entendemos por que se fan esas cousas. É dicir, hai un paquete ritualístico estándar, se queredes, que se asocia a datas que teñen un mesmo significado. E son normalmente datas liminal, datas fronteiras, datas que marcan o final dun ciclo e o comezo de outro. Polo tanto, hai que facer unha serie de ritos que teatralicen, escenifiquen esa renovación. Normalmente son ritos de caos para dar paso á nova orde, e por eso vamos a topar os mesmos ritos en defuntos, por exemplo. En moitos lugares de defuntos faise roubar os carros, roubar as cancelas, atrancar os camiños. Eso faise, por exemplo, en zonas hoxe en día como determinadas aldeas de Manzaneda, en defuntos. Igual que se fan ritos petitorios e de cuestación, non? Eso de ir polas casas. A xente non di truco e trato, vale? Pero nos íbamos polas casas da aldea nos ritos petitorios en defuntos antes de que existisen Estados Unidos e a xente soubera o que é o jalopín e todas estas cousas. Entón, temos por exemplo, son estes ritos de caos, outros son os ritos ígneos que temos en todo o ciclo do Nadal, que se repiten nas primeiras festas do ano. Temos o San Sebastián, por exemplo, en Castro Caldelas, temos os ritos asociados á Candeloria, temos todo entroido, fachicos, fachóns, temos de novo o lume no ciclo dos maios, o alumear o pan, con fins de escorrentar, digamos, as plagas e favorecer a fertilidade, e por último temos os ritos ígneos de San Xoán, que tamén é outra data liminal, non? O solsticio de verán é onde acontecen estas cousas. O lume novo, é dicir, o lume que se fai de novo cando comeza o novo ciclo, é o nome que recibe tanto o tizón do Nadal como estas fogueiras que se fan en o día 31, San Silvestre, pola noite, por exemplo, en Vilar de Vos, facíase, non sei se o siguen facendo, moitas zonas de Portugal tamén o fan, unha fogueira comunal que fan os veciños e saltan por riba dese lume para purificarse. E lume novo tamén é o lume da Semana Santa, non? Os mesmos ritos ígneos atopámolos, como decías, en San Xoán, coas cacharelas e co rito de saltar por riba do lume, pasar o gando por riba das cintas, non? Como métodos de esconxuración do mal e de protección. Entón, isto das fogueiras, facíanse en Ourense tamén, as fogueiras de San Silvestre, esta noite tamén das bruxas, San Silvestre meigas fora, era algo habitual en Galicia. Fixadevos, 31, San Silvestre, día en que saen as bruxas. Cal é outro día no que saen as bruxas? A noite de San Xoán, donde volvemos a escenificar este caos deste ciclo de renovación, roubando, por exemplo, na miña zona, cando íbamos roubar carros e cancelas, era en San Xoán. Hai lugares de Galicia, como vos dixen, que se facían defuntos. Noutros faise precisamente o día 28, no? O día 28 de decembro, día dos Santos Inocentes, nesa data que chaman dos apegotes en determinados lugares de Galicia, onde tamén se atrancan os camiños, carros. Noutros lugares faise no entroido. Zonas, por exemplo, da Terra Chá, o roubar os carros, todos estes ritos facíanse no entroido, non? E noutros sitios, como digo, pois, no San Xoán. Entón vemos que os mesmos ritos se repiten ao longo deste ciclo ritual, coincidindo con datas que teñen un significado de interface, de transformación, de cambio, de final dun ciclo e comezo de outro. E iso é o que fai que a xente realice eses ritos nesas datas concretas. Non? E bueno, e relacionado tamén co fin de ano, que outras tradicións hai asociadas a esta data, bueno, a este cambio de ano? Sí, bueno, antes, se me permitides, antes de comentar o do fin de ano, en Noiteboa hai un par de tradicións que creo que son moi moi interesantes tamén, polo que teñen que ver coa nosa identidade. Unha é ese culto aos mortos. Lembrade que as ánimas veñen a visitar, non? Os nosos defuntos veñen a visitarnos na noite de defuntos e tamén en noite boa. Hoxe en día, hai xente, coñezo, teño testemuños directos, que siguen deixando un prato posto na mesa precisamente pois pa o pai, a nai, o avó, que veñen a cear con nós nesta noite, que eu decía outro día por aí, que o bo é que non hai que manter distancia de seguridade, non está regulado polo Estado cantos poden acompañarnos, porque os defuntos, bueno, pois, poden vir os que queramos, que non teñen risco de transmisión do COVID. Bueno, pois a importancia da presenza das ánimas durante todo o ciclo da invernía, dende defuntos ata o entroido no que se despiden as ánimas. Entón, é moi importante a presenza destes defuntos en Noiteboa. E outra tamén era o tema das bromas. Estes ritos de caos e de desorden, esta escenificación do caos previo á nova orde, que se fai, por exemplo, no 28, que decíamos, no? O Día dos Santos Inocentes, con facer bromas, que se repite na noite de San Silvestre con estes roubos dos carros, tamén se facía en Noiteboa, incluso en contextos que a nós nos poden chamar a atención e parecer unha aberración dende un punto de vista do comportamento, como era a Misa do Galo. A Misa do Galo, ás 12, que era moi habitual que iba a xente, na propia Misa de Galo gastábanse bromas, a xente botaba borralla na auga bendita. Facían, eso documentou no Risco moi ben. Ataban as saias as mulleres debaixo, cando acababa a misa se levantaban, caían. É dicir, eses ritos estendíanse hasta un ámbito tan tabú e tan sagrado como era a propia iglesia, non? E tamén era unha noite propicia para a fertilidade, isto é importante, como acontece en San Xoán. Sabedes que existe a tradición de que cando un limoeiro, un laranxeiro non dá froitos, pois na noite de San Xoán dáselle unha malleira á árbore, non? Sí. Bueno, pois a outra data propicia para isto tamén era a noite de Noite Boa, non? Na que pois con estes apedramentos das árbores, pois facilitábase bueno, a fecundidade da vexetación, e que ten que ver moito co feito de fustigar, que tamén vemos despois no entroido, por exemplo, os cigarróns e os peliqueiros, como iban fustigando, inicialmente as mulleres, no? Como facían tamén aqueles lupercos de Roma, pois fustigando para otorgar a fertilidade. O sea que hai relacións moi estreitas. En canto me preguntabas a fin de ano, bueno, pois fin de ano temos, como decíamos tamén, estes ritos do lume novo, neste caso xa non no ámbito doméstico, senón estas fogueiras comunais que se fan en determinados lugares. É esa noite tamén na que saen as bruxas e, polo tanto, por eso se di San Silvestre meiga espora, non reza este dito popular, e polo tanto tamén hai que protexerse, igual que nos protexemos na noite de San Xoán, non? Que a xente pois decora as casas, enrama as casas con todas estas plantas, e é a noite propicia para a escenificación de todos estes ritos de caos que faciliten a renovación do ciclo. Tanto na sociedade tradicional como hoxe en día, verdad? Noite fin de ano é cando máis desfase hai. Pois isto ven de moi antigo, isto tiña un fin, aínda que hoxe en día non saibamos por que se fai, non? E esa é, digamos, a connotación máis importante, tamén unha noite propicia para a adiviñación do futuro, igual que acontece coa noite de San Xoán, non? Os ritos oraculares. Mira, xusto ademais comentabas agora sobre tradicións de Noiteboa, facendo así un pouquiño vista atrás, no que falamos hai uns minutos, e había unha pregunta que comentaba Ángeles, que a verdade que nos tiñamos apuntada para o final, pero xa que xusto comentaches o tema e xa vamos comentar, no? Dicía, Ángel dicía, relacionado cos ritos sagrados que se facía en Nadal, coa mesa, coa comida, etc., que tiña escoitado falar de deixar na mesa sobras da cea, pratos, etc., porque ese día visítanos as ánimas. Sí. Non recoller a mesa, fundamental, para que as ánimas teñan algo que comer, tanto en Noiteboa como na Noite de Defuntos. Hai sitios donde aínda se, digamos, ese máis explícito, deixando uns cubertos e un prato posto precisamente para as ánimas. Lembrade tamén que os magostos, unha festa estreitamente ligada ao ciclo de defuntos, non? Tamén é habitual as castañas que quedan do magosto deixalas para as ánimas. Vale? Tamén ese rito de ofrenda. As ánimas, non? E tamén se deixaba o lume aceso, precisamente porque as ánimas veñense a quentar. O tizón de Nadal, ese lume novo, tamén sirve para quentar as ánimas. Incluso había casas que deixaban a porta entornada, hoxe en día non o recomendo pola cantidad de roubos, pero tampouco deixar o lume aceso, porque xa vos digo, a maior parte da xente xa non ten lareira, e o precio que vai a electricidade ou o precio que non la cobran, como para deixar a vitrocerámica toda a noite aí quentando. Pero tamén era unha práctica habitual, igual que non barrer de noite, non barrer de noite para non botar fora as ánimas. Non se pode barrer pa fora, porque pode botar as ánimas que te están visitando, e non se pode barrer cara ao lume, porque as podes botar ao lume. O sea que mellor esa noite nin barrer, nin recoller a mesa. Quizás dende unha perspectiva máis materialista alguén pode decir: "Bueno, eso non se facía porque a xente acababa reventada e prefería ir a dormir e recoller o día seguinte". Bueno, non, é porque viñan as ánimas e había que deixar a mesa sen recoller e non barrer para evitar botalas fora. Correcto. Comenta unha cousiña, aquí comenta Olaia sobre, bueno, sobre unha das cousas ese fin de ano, no, Olaia non, perdón, David Paz, o das uvas, e, bueno, e tamén Olaia, sí, o tema das badaladas e as uvas, si é un rito foráneo, si ven a substituir a algo semellante pero que había aquí antes, ou. Non, a ver, non estamos a capacidade de crear ritos constantemente, non? É dicir, non todos os ritos que practicamos, somos seres simbólicos, non? O ser humano se define a veces como homo simbólico. E os ritos son importantes, non?, para nós, porque crean identidade, crean cohesión, non? Fannos partícipes dunha mesma cultura. Pero eso non quere dicir que todos os ritos que fagamos teñan unha orixe antiquísima. As uvas está documentado, é algo reciente, polo que eu sei, que tampouco é un tema que estudar en profundidade, tivo que ver con ese excedente de uvas que houbo, me parece que na zona de Valencia, pero un rito reciente. Pero claro, cando falamos de reciente, é que tamén é un debate, non? A música tradicional galega, moitas das pezas que tocamos teñen 60 anos, o sea, son recientes, non? Porque son ritmos incorporados que non se os incluímos como propios. Bueno, pois as uvas é algo que se instituiu, pois, en época contemporánea, non?, no século XX, pero que, curiosamente, é unha tradición que arraigou non só en todo o territorio, neste caso España, en Portugal creo que non o fan, pero foi levado a América. Eu coñezo, teño amigos en Colombia tal que fan e pensan que é un rito deles. De feito, teño visto series norteamericanas donde saía unha parella de un anglosaxón con unha colombiana e Noiteboa comían as uvas e o norteamericano se sorprendía do rito da súa muller e eles consideraban un rito propio, non? O tema das uvas. O sea que é algo reciente, non? É algo reciente incorporado. Non se comían 12 castañas, nin 12 favas, non había esa forma de celebrarlo, porque aparte eso de comer as 12 uvas coincidindo coas 12 badaladas, a xente non estaba co reloxo. Primeiro non tiñan reloxos, no? A formas de medir o tempo eran de outro xeito, e non estaba pendiente deso. Pero bueno, é un rito que arraigou e, bueno, hoxe en día forma parte, non? A cultura, como digo, pues, é algo vivo, non? Forma parte do que se fai habitualmente, non? Pois sí. E así, avanzando un pouquiño máis, outra das tradicións así propias do rural galego, e xa digo, avanzando un pouquiño xa máis hacia o 5 de xaneiro, era, bueno, ir en grupos cantando, no?, polas casas pedindo o aguinaldo, que era a tradición de cantar os reis, no? Entón, un pouquiño que nos explicaras pues, en que consiste, como se fai, como se escenifica, si ten algo que ver co algunhas cousas que estamos acostumados agora a ver, pois das panxoliñas ou non, e bueno, así algunhas anotacións sobre todo esta tradición. Sí, para entender isto de o rito de ir cantar, non?, os cantos de Nadal que chamamos, habería que marcalo dentro de un ámbito ritual máis amplo, que é o dos ritos, os ritos de cuestación ou ritos petitorios. Todas estas datas importantes do ciclo anual que estamos falando van asociadas a ritos de cuestación, a ritos similares deste tipo. En defuntos, os rapaces iban polas casas a pedir. Isto témolo documentado xa dende Dende o século XVII en Galicia, e polo tanto facíase moito antes. No ciclo Nadal volve a pasar. Pasa de novo perdón, no entroido típico, os ritos de cuestación, os petitorios polas casas, volvemos a topar nos mallos. Eu de pequeno fun co mallo polas casas, non? O sea que é algo que se repite. Que consiste? Pois cuadrillas ben de nenos, ben de mozos, mozas, moitas veces mozos e mozas solteiras eran os que facían este tipo de ritos, nalgúns lugares tamén casados, e no caso do ciclo do Nadal está máis asociado a mozos, non? Porque iban pola noite, e en que en tres datas sinaladas, o que é Noiteboa, o que é a data de fin de ano e Aninovo, e a víspera e o Día de Reis, marchaban en comitivas que se chaman bandos, xuntas, aguinaldeiros, reixeiros, en Salceda Casela ranchos, non? Que basicamente eran o grupo de mozos que se reunían, a veces acompañados de algún tipo de instrumento, instrumentos improvisados, non? Ferramentas, utensilios, algún pandeiro se había, algunha gaita, pero non había tampouco tanto, e iban percorrendo as casas da parroquia, dos barrios, pedindo o aguinaldo. O rito, digamos que ten tres partes, non? O habitual é, primeiro, botar unhas cantigas de petición de licencia para cantar. Pídese licencia a casa para poder cantar. Nese momento, si che dan licencia, entras na casa. Isto é importante porque a casa galega é un ámbito moi pechado, non? Realmente, só en dúas ocasións se entra na casa dos veciños, non? E cando se entra hasta a cociña. Unha era cando había un enterro, cando había un funeral, eso explica moi ben o antropólogo Marcial Gondar, aí abríanse as portas e entraban os veciños na casa por primeira vez, e outra nestas datas é no Nadal, que cando permiten entrar os de fora, non?, a casa. Entón, pídese o permiso en copla, permítese a entrada, execútase o canto e despois pídese o aguinaldo a través dunha copla, non? Hai que diferenciar, según estas datas, entre os diferentes tipos de pezas, aínda que teñan un fío conductor e unhas similitudes. En Noiteboa, pois habitualmente o que se cantan son os nadales, non? As panxoliñas, non? Os cantos de Nadal. En Aninovo, pois chamámoslle Aninovos, chamámoslle Xaneiras por ser xaneiro, chamámoslle Manueis, non? Ou Manueles, porque é o día 1, día de Manuel, ibas ás casas de chamados Manuel a cantarlle, e despois os cantos de Reis propiamente ditos son os que se facían o 5 e o 6, non? Os cantos ou cantigas de Reis. A temática xira é sempre de carácter relixioso, xira en torno ben o nacemento do neno Xesús, nos Nadais, ou ben a episodios da adoración, por exemplo, ou a fuxida cando Herodes intentou matar ou matou os nenos ou cando fuxiron a Exipto. É interesante decir que estes relatos destas viaxes, que normalmente son os que protagonizan os cantos propiamente do Día de Reis, non? A historia da Sagrada Familia, ben indo a Belén, ben fuxindo de Belén, pasou a nosa mitoloxía. Temos no territorio incluso lugares onde a borriquita da Virxe María deixou a pegada nas pedras cando fuxían de Herodes. O sea que levamos o noso territorio a estes mitos do Novo Testamento, situámolo no noso territorio. Hai petróglifos en formas de pegadas de herradura que son identificados coas pisadas da borrica da Virxe María cando con Xosé fuxían de Herodes. Noutros sitios, pois, son as pegadas do cabalo de Santiago, de San Pedro, bueno, de distintos santos, non? Entón, a temática é esa. Son cantos que estamos acostumbrados a falar das panxoliñas como algo moi alegre, non? Estes cantos de Nadais, pero realmente este rito era algo moi solemne, era algo serio, non? Pensade unha sociedade de tradición oral, non? E que de repente nestas datas tan sinaladas do ano, pois chegasen unha cuadrilla de mozos e mozas a executar este canto ritual, este canto que realmente non deixa de ser unha historia sagrada narrada de forma musicada, que se escoitaba con reverencia, que se cantaba con reverencia, dunha forma solemne. Hai unha forma, un xeito propio de cantar os Reis, non? A veces son relatos que poden, eu teño grabado a mulleres maiores cantándome Reis e son relatos de 10 minutos, e xente de 80 e pico anos que o sabe de memoria. Imaginade a importancia, non? que tiña isto. Entón víase como un acto solemne. Unha vez executado o que é o propio canto, por exemplo, o canto de rei, esa especie de romance, non?, de historia, esa performance que se facía o carón do lume da lareira nas cociñas, pois despois viñan xa as coplas para pedir o aguinaldo, non? E se non che daban nada, pois sempre había tamén unhas coplas de sátira. Pois, bueno, eso, cantamos os reis do Kikirikí, se non nos das nada, cagamos aquí, ou, bueno, esas cousas. E era frecuente, se iban acompañados de algún instrumento musical, pois despois botarlle, pois, unha muiñeira, unha jota, facer un pouco de festa. Unha vez pasado, digamos, o rito máis solemne da narración do relato mitolóxico, porque é mitoloxía, pois viña esa parte máis festiva, collíase o aguinaldo, que normalmente eran, pois, chourizos, doces, e despois esas confrarías de mozos e mozas pois facían unha festa con todo eso que xuntaban. De igual xeito que se fai no San Xoán, que se fa, perdón, que se fai en moitos dos ritos petitorios do ciclo do entroido ou que se facía en defuntos. Non? Básicamente, eso é un pouco a estrutura destes cantos de Nadal, que xa vos digo que se fan en moitos lugares da península ibérica. E antes de que me esqueza, é importante tamén decir que nestas comitivas xa aparecen as máscaras que despois vamos a ter en todo o ciclo das mascaradas da invernía e sobre todo no entroido. Xa aparecen as máscaras nestes bandos. Fóronse perdendo, por desgraza, en Galicia, pero estaban presentes en moitos sitios. Tiñamos as danzantes e as madamas, por exemplo, xa en Viana do Bolo, que saían nestes bandos. Tiñamos figuras como o zamarreiro, nestes bandos de reis, que é unha especie destes, bueno, os que van fustigando, os que levan as vinchas, non?, os que levan os trapos sucios. Tiñamos tamén a presencia do vello e a vella, que van barrendo, é dicir, personaxes arquetípicos das mascaradas de invernía realmente xa están presentes nestas comitivas, nestes ritos de cuestación propios dos cantos de Nadal, do ciclo do Nadal. E xusto ademais, relacionado con iso, tiñamos unha pregunta aí de Leti, que vou a comentar porque fixe referencia a eles aquí na explicación, que eran os Manueles, que relación tiñan cos cantos de reis, si se facía o mesmo, etc. No? Sí, son os que fan o día 1, igual que fanse os aninovos, as xaneiras, só que teñen a particularidade, aínda que a veces se lle chama de forma xenérica Manueles, había ese rito de ir a cantarlle as casas da aldea donde houbera un Manuel, non? A honralo especialmente, a ir especificamente a esas casas a cantarlle os Manueles, que eran cantos tamén de Nadal. E sobre o tema dos cantares e reis, eu, bueno, un pouco así o que teño lido e visto tamén, eu non me lembro a quen lle escoitara, pero sí que me resultou curioso e é que agora eu creo que xa non é así, pero falaban de xente que investigara e traballara sobre isto nos anos 60, 70, 80, que pese a quen iba aos cantares e reixes era xente galego falante, a maioría deles son en castelán. E non sei se isto ten un motivo concreto. A ver, moitos son en castelán ou máis ben en castrapo, non? Porque xente, digamos, intentando cantar en castelán. Porque hai que ter en conta que a maior parte destes relatos son relatos cultos. É dicir, que chamamos relatos cultos non é que os outros non sexan relatos incultos, senón que veñen dunha tradición escrita. A xente escoitaba estes relatos na misa. Moitas veces dende o púlpito dende se transmitían moitos destes relatos bíblicos, non? Era a fonte de inspiración. E no momento que se cambia a misa do latín, non?, as linguas propias, primeiro obviamente castelán, que era o que se falaban os curas aquí, pois digamos que estas historias aprendíanse ou escoitábanse tamén en castelán. Entón, despois, dáselle, bueno, o teu xeito, incorpóranse normalmente as estrofas de petición da licencia e de agradecemento escarnio son en galego, porque esas son populares, son as que compón a xente. E despois a copla, o que é todo o relato, non?, o grosso do canto, moitas veces en castelán, aínda que con mestura de galego polo medio, bueno, de formacións propias da fala, precisamente porque son textos de carácter, digamos, relixioso, de carácter culto, que emanaban das fontes eclesiais, non? Pódese coller os cantos de reis e buscar sin problema, incluso para localizar algúns dos pasaxes nos propios evanxeos. Eu lembro un canto de reis que nos cantaba unha señora e que nun momento falaba de que o neno estaba perdido, o neno Xesús. Eso é o episodio de cando vai ao templo, non? Cando Xesús vai ao templo e se pon ali a debatir, non? E é dicir que hai un paralelo entre o que se conta neses relatos e episodios narrados nos catro evanxeos canónicos. Despois hai tamén bueno, engadidos e deformacións, non?, propias da transmisión, pero precisamente por eso. Hai quen di, tamén igual tendes escoitado, bueno, porque intentaban cantar en castelán se iban a casa dunha persona importante, pero realmente isto desenvolveíase no ámbito rural, non? Vale, podía haber o cacique da aldea, pero o cacique da aldea igual tamén era galego falante. Eu creo que realmente a explicación é porque a fonte primixenia deses relatos, a fonte de inspiración, son textos cultos que estaban en castelán, non? Por eso hai esa adaptación, non? Porque senón non tería sentido que, digamos, as cantigas máis populares estén en galego e a outras non, farían todas en castelán ou todas, e posiblemente ven de eso, de que son pola forma e mesmo a música, a forma de cantar, esa cadencia no canto, a estrutura do relato, a forma de estar narrado, vese que bebe de textos cultos, non? Pois a verdade que bastante interesante. Xa levamos unha horiña, non sei, creo que bastante ben, moita participación aí no chat. Entón, non sei que opinas, Borxa, podemos ir pasando algunhas preguntiñas que nos foi deixando, se a Rafael tamén lle parece ben, que nos foi deixando aquí a xente. Fomos, se nos escapou algunha, xa pedimos disculpas por adiantado ou copiade outra vez no chat porque, é dicir, nos estamos atentos, pero algunha se nos pode ir pasando. Entón, nada, un poquiño así o que foi comentando a xente. Hai unha, concretamente, que foi o principio de todo o directo, que non sei si seguirá, Ainhoa, esperemos que sí. Ainhoa comentaba, isto xa é máis casi para tema informativo, que era comentaba que ela é antropóloga e gustaríalle colaborar coa Sociedade Antropolóxica Galega, que como pode facer? Pois que nos escriba o email, que entre tanto na nosa páxina web como no noso blog ten un email. Podería decirlo se me lembrase de memoria, non sei se é infosaga@antropoloxiagalega.org, creo que é infosaga, me parece, infosaga@antropoloxiagalega.org, senón a través tanto da web de Facebook como do blog, ten ali o noso email de contacto sin problema e que nos escriba e xa falamos despois, como din aí en Facebook, polo privado. Correcto, pois Ainhoa, aí tes a info, aí sí que estaba aí no chat, di que moitas grazas e que recolle a info. Outra cousa que nos preguntaron tamén por aquí é xa relacionado con todo o que falamos, que efectivamente moitas das tradicións das que comentamos pois co paso do tempo vanse perdendo progresivamente. Como se podería facer para conservalas e adaptalas a este século XXI? Isto é unha moi complicada pregunta, pero. Pois mira, depende da tradición. O importante, hai que aclarar unha cousa: non todo na cultura dun pobo ten por que perdurar. Entre outras cousas, por qué? Porque os valores morais, ideolóxicos van mudando. Pois, por exemplo, vou por determinadas prácticas que supoñen un maltrato de animais, pois hoxe en día, digamos, a sensibilidade cara a eso é maior e foronse perdendo. Por exemplo, os sacrificios do galo. Outras, en cambio, por cuestións políticas, como son as touradas, se conservan, cando o sacrificio do galo pois era unha práctica ritual propia do noso entroido, entre outras cousas, que se prohibiu pola Lei de Protección de Animais. A mí me parece ben, non?, facer espectáculos torturando animais, aínda que teñan un carácter ritual ou que queramos, simbólico, pois podemos omitirlo. É dicir, non todo na cultura ten por que conservarse. Hai determinadas prácticas que poderemos considerar hoxe en día non aceptables, non? E que noutro contexto pois, temporal, pois sí o eran. Así que depende do rito, non? Depende, non todo ten por que conservarse. Depende de que rito, que práctica queras conservar, e o importante é que a práctica siga cumprindo unha función. É dicir, A cultura, como digo, non é un fósil. A veces hai que adaptar as tradicións para que sigan cumprindo unha función, non? A sociedade mudou. Hoxe en día, a sociedade galega non é unha sociedade agraria de autosubsistencia, non? Por lo tanto, determinadas prácticas asociadas a ese mundo, pois unhas foron desaparecendo, pero outras poden seguir tendo unha función. Vou por un caso extremo, non? Un caso extremo que non ten que ver, que sí ten que ver. Por exemplo, o tema que nos pode parecer moi lonxano, o tema da ablación. A ablación é unha práctica cultural, pero nós, que non formamos parte dese contexto cultural, podemos considerar, como moita xente dese propio contexto cultural, que hoxe en día non ten cabida. Pero o importante é saber para que se facía ese rito. Si ese rito tiña que ver co rito de paso, pois, por exemplo, moitas antropólogas das corrientes feministas de países africanos, que son maioritariamente cristianos, onde se practica a ablación, non musulmáns, que a xente identifica a ablación coa cultura musulmana e coa religión non ten nada que ver, non? Pois están sustituindo ese rito que consideran que hoxe en día é unha barbaridade por outros ritos de paso que podan manter a idea da necesidade en determinada idade das persoas, pois, de facer unha cerimonia que marque ese cambio de estatus. Ben, pois levando a este caso, digamos que, pois, por exemplo, os cantos de reis. Os cantos de reis iban polas aldeas. Hoxe en día, que pasa nas aldeas? Casi non queda xente nova, non? Íbase casa por casa. Como fas eso? Se ti queres manter viva ou recuperar a tradición dos cantos de reis nunha vila, como fas? Que vas? Portal por portal, subindo as escaleiras e petando nas portas como se fora des testigos de Jehová? Pode ser. Pois igual non ten moito sentido. Nós, cando nos propuxemos recuperar, nós, ahora falo do grupo de música tradicional no que estaba eu, a Asociación Cultural Os Chichisos, pois hai 18 anos decidimos a recuperar os cantos de reis na contorna de Pontevedra, nas parroquias de Pontevedra. E os primeiros anos fomos polas casas, pero despois nos pareceu interesante adaptar o ámbito urbano. E o que fixemos era ir cantar polas plazas e polas vilas, pedindo aguinaldo, pero polas casas. En vez de ir polas casas, pois polas plazas e polas vilas. Para que? Para achegar a un contexto urbano unha tradición rural que era descoñecida ou que se tiña perdido. A reacción era maravillosa, porque a xente maior, non?, o que chamamos nós os vellos, que viven no ámbito urbano porque se desplazaron ali, recordaban isto como unha experiencia vivida e practicada por eles, e incluso repetían uns cantos, se emocionaban. Entón é unha forma de adaptar, por exemplo, a un novo contexto unha tradición. Eso non quere decir que nos lugares onde siga habendo xente nas aldeas, pois non se poda facer como era tradicionalmente, non? Entón, dependendo do rito, dependendo do que queramos conservar, de cal é o fin, pois haberá que ver a forma de seguir dándolle unha utilidade, non? Hoxe en día fanse añas urbanas, fanse seráns e fiadeiros no ámbito urbano, verdad? Xa non é nunha pendella no rural, pero dáselle unha volta, pois, para que eso siga tendo unha función e un espazo nesta nova sociedade. Entón, non hai unha norma xeral, dependendo de cada contexto e de cada rito, pódese ver, non?, a forma, pois, de conservalo, de mantelo, e se non, pensade que, aínda que hai prácticas culturais que desaparecen, tamén estamos incorporando novas prácticas, non?, incorporando novos ritos constantemente, e incluso creando novos mitos, non? Pois sí. Sí, ao final a cultura faina o pobo e é dinámica e non é algo, digamos, estático aí que non muda, non? E que entón sobre iso hai unha pregunta aquí que nos deixa, vamos a ver se atopo. Aquí está Dani Lora, que é sobre o que ti citache sobre o Día dos Santos Inocentes. El di: bueno, o Día dos Santos Inocentes non é tradicionalmente o día 1 de abril, coñecido como o Día das Mentiras, ou tamén o 28 de decembro? A ver se nos pode resolver esta dúbida. A ver, a documentación etnográfica que temos dende Taboada, Chivite, Risco, tal, falan de que o 28 de decembro, Día dos Santos Inocentes, porque era o día donde se conmemora esa matanza dos inocentes, máis de Herodes, era un día donde primeiro, facíanse bromas, facíanse estes ritos de caos, o cual é coherente co ciclo que estamos falando, o ciclo de solsticial, non?, do Nadal, donde se facía o de colgarlle Isto que fala Risco no Entroido dos Burros, que se fai no Entroido tamén, unha cola, un monigote na espalda, isto tan típico que vemos do monigote, que moitas veces o que se facía era o perfil dun burro, faise no Entroido en moitos sitios e facíase o día 28, non? E tamén era un momento nos que os nenos, que foran esas víctimas da matanza, adquirían especial protagonismo. No contexto galego, xa dende século XVI, século XV, antes temos esas festas dos obispillos, non?, que chaman, donde os monaguillos eran os protagonistas, se vestían de obispos, se facían estes teatrillos, esta especie de espectáculos carnavalescos que despois a Iglesia prohibiu, porque, bueno, vestíanse con roupas de clérigos, eran os protagonistas, e facíase precisamente nesta data, non? É dicir, que o 28 sempre foi unha data importante dentro do ciclo Nadal, ben por esa escenificación dos ritos de caos, das bromas, ben polo protagonismo dos nenos e tamén porque se considera que todo o traballo que se faga ese día vaise malograr. Igual co 31, non se pode traballar directamente, porque o que fagas vaise polo río abaixo, non? O sea que tradicionalmente unha data importante e é máis rica que o día das bromas simplemente, non? Ten todas estas connotacións de protagonismo da infancia, de estes ritos de caos e tamén de que é un día no que non se debe traballar, non? Sabedes que en zonas de Portugal, digamos, no comezo do ano, ahora non sei se o día de Reis, os protagonistas son os nenos e aí se lles permite tamén facer cousas que non fan noutros datos, entre elas fumar, xúntanse todos na aldea cos seus fillos pequenos e na praza danlles pitillos para que fumen. Hoxe en día, os nenos pequenos. É unha forma de... Claro, hoxe en día poderíamos ver como adaptar ese rito, non? Pero eles siguen celebrando así. É dicir, que unha data na que os protagonistas, unha data de inversión, ten que ver con esos ritos de caos, no que os protagonistas son os nenos. E por que nesta data? Porque cando se conmemora a matanza dos inocentes. Por eso é coherente con todo o ciclo, non? Pois sí. Temos aquí Pois sí. algunhas outras preguntas, por exemplo, Xandra deixanos dúas, bueno, dúas que podemos xuntar nunha, eu creo, así podemos facelas máis resumidas. A primeira é que cal sería o rito ou tradición que ti coñezas máis antigo que conservamos no entorno do solsticio de inverno e logo, relacionado un pouco con isto, quen queira, vamos a dicir, profundizar sobre moitas das tradicións que falamos, que bibliografía poderías recomendar para ler? Deixenos estas dúas preguntiñas. O tema da antigüedade sempre é complexo, porque estamos falando de culturas de transmisión oral. Cando se fala de antigüedade, normalmente o que se fala é de aquel primeiro texto escrito donde se documenta ese feito. Pero eso non quere decir que a antigüedade dese rito non sexa centos de anos anteriores, non? Entón, é moi difícil decir que é rito máis antigo porque eso non se documentaba. E que apareza unha referencia escrita, pois, no século X, non quere decir que no século VI non se fixera. En todo caso, sabemos que hai determinadas prácticas que pola súa extensión, non?, incluso en contextos que non son cristiáns ou que non sufriron o influxo do cristianismo, fannos pensar en que son ritos que veñen de un horizonte ideolóxico precristián, co cual eso xa nos retrae 2000 anos, no caso de Galicia, pois 16 séculos, non? Posiblemente unha das prácticas máis antiguas sexan estes ritos ígneos como o do lume ou do tizón de Nadal. Probablemente os ritos ígneos sexan dos ritos máis antigos porque xa sabemos que cousas similares se facían, pois, antes da chegada ao cristianismo, porque temos fontes clásicas, aínda que non falen concretamente deso en Galicia, pero eran prácticas habituais destas religións anteriores ao cristianismo, non? Ou temos, por exemplo, o famoso De Correctione Rusticorum de San Martiño de Dumio, ese manual do século VI, donde el sanciona toda unha serie de prácticas que facían os rústicos, non?, os campesiños da Galicia, e donde aí xa vemos moitas das cousas que se siguen facendo hoxe en día, pois como botar migas de pan nas fontes, como se fan en San Andrés de Teixido, xa o sanciona San Martiño de Dumio no século VI, polo tanto era algo que se facía de antes da chegada do cristianismo e el considera pecaminoso, ou acender velas nos cruces de camiños, cultos donde ten importancia pois as augas, as pedras. É San Martiño de Dumio precisamente o que nos di que non lle chamemos os nomes da semana cos nomes. dos ídolos pagáns e que lles chamemos primeira, segunda feira, terza feira, por eso en Portugal conservan eso. Eso é unha cristianización. E non chamarlle pois martes por Marte, venres por Venus, non? Eso é paganismo. En cambio, a denominación portuguesa é a que impón San Martiño de Dumio como cristianización precisamente dos nomes da semana que non fagan honra aos ídolos pagáns. Que eso posiblemente moita xente non lo saiba, pero aí está. Pois vamos a pasar xa á última pregunta que temos e o cuestionario final. Aquí fai unha pregunta a que cheira papá, Magazín Cultural, e di que hai de certo no de que a tradición dos Reis Magos é unha tradición no tocante aos agasallos introducida no século XX pola Falanxe. Entendo que pola Falanxe española, claro. Sí, bueno, é un pouco sobre a tradición de Reis, entendo, sobre o de dar agasallos en Reis. O de dar agasallos en Reis, obviamente, antes, como decíamos, as sociedades eran sociedades de escasez, non todo o mundo se podía permitir dar eses regalos, non? Pero a miña avoa, que naceu antes da Guerra Civil e antes de todo eso, xa me falaba de pois unha moneca feita de trapo, cousas que regalaban, o sea que eses regalos son anteriores á institución da Falanxe. A figura dos Reis Magos está moi presente en toda a Península Ibérica, en Latinoamérica, levada dende España, tamén en Italia, verdad? En países católicos como Alemania, de feito, eu creo que sí, en Alemania, ahora non lembro en que cidade están as reliquias dos Reis Magos, precisamente, gárdanse na parte católica de Alemania, quero decir, non? E non lembro que escritor decía, pero eu creo que decía ben que era a única causa monárquica que merece a pena, non? Eses tres sabios astrónomos de Oriente, non? Que tres ou máis, según outras tradicións, que chegaban con eses regalos. Obviamente non había estas cabalgatas, non había eses entrega de regalos tremendos, pero non está documentado antes de todo isto da Falanxe que di o compañeiro, polo que eu sei. Vale. Pois non sei se nos queda algunha así solta, que creo que Estaba non. vendo e non. Eu creo que estaba revisando a ver si hai algunha. Comentaba Mónica aquí, tamén isto simplemente por si tes os datos sobre o tema, fala de así un pouco de xeito simpático, un tema urbanita, que o das cabalgatas de Reis, que cando se registran as primeiras cabalgatas de Reis. Pois non che sabería decir cando. Quizáis eso das cabalgatas de Reis si é algo moito máis reciente, posiblemente veña dos anos 60, non o sei. Nos anos 60 xa se facían, eso seguro, pero non sei exactamente cando se institucionaliza, non? Pero de todos xeitos pensade que moitas veces cando isto é como os mitos, non? Decía o antropólogo francés, francés non, perdón, belga, aínda que a xente pensa que francés é belga, Levi Strauss, que hai unha cousa que el definía a bricolaxe, non? De bricolé, que os mitos é como unha bricolaxe, desfanse en pezas e con esas pezas construes novos mitos. Pois cos ritos pasa igual, non? É moi difícil partir da nada, non? Temos as cabalgatas ou estas desfiles en carros xa se fan no entroido, se facían no entroido no rural, levábanse os mecos, levábanse os monecos, a xente, estas comitivas, non? Estas procesións, realmente, procesións non cristiáns, xa se facían en moitas festividades. O sea que incluso as cabalgatas teñen que coller os elementos xa de tradición, non? Igual que as procesións cristianas, pois xa se facían en Egipto, non? Pois o mesmo, no entroido temos moitas cabalgatas, non? Pero claro, cabalgatas rurais donde nun carro enfeitado, non? Con adorno, pois se levan determinados mecos, non? É dicir que as cabalgatas, aínda que sexan moderno, precisamente collen tamén cousas sacadas da tradición e sacadas tamén, eu creo que destas grandes cabalgatas que se facían a comezos final do século XIX, comezo do século XX, nos carnavales urbanos, que facían tamén estas cabalgatas, como aconteceu Pois en Pontevedra, co do Urco e todas estas, o rei Urco e todas estas cousas. Non? Pero non sei a data exacta en que se instaurou de forma masiva o da cabalgata de Reis, non o sei. O que sei é que se sustituíron os caramelos de toda a vida por estos sin gluten e sin azúcar hai 4 días tamén. Hasta eso cambia. Non? Xa para pechar, relacionado un pouco co tema este dos Reis Magos, a relación que ten co Nadal e tal, Álvaro comenta que leu hai pouco que ese mito dos Reis Magos con relación ao Nadal viña de época da Restauración Borbónica como mito legitimador, que si isto é certo, é falso, si sabes, o sea, si tes información sobre o tema en concreto. Entendo que se refire ao mito de que sexan os Reis Magos os que traen os regalos. Sí, que supoño que irá por aí porque ven xusto despois do que estábamos comentando. Pois non o sei, non o sei, porque as figuras dos reis que non eran reis, que non se fala deles como reis, falase como magos. Magos quere decir sabios, non? Na tradición, pois incluso a religión de Zoroastra e tal, non? De Zaratustra que falaba Nietzsche, son os sabios do que foi a Mesopotamia e a Babilonia, astrónomos, adiviños e sabios que se falan nos evanxeos, máis nos evanxeos apócrifos. Entón, son personaxes que están aí presentes e que ao longo do século foronlle dando nomes, definindo en tres, antes non eran tres, un por cada continente coñecido, pero cando se instaurou, non o sei, e cando se lle puxo ese calificativo de reis, pois non o sei, non o sei, non lle podo responder. Correcto. Bueno, pois nada, vamos a pasar xa o cuestionario final. Antes nada, eso, agradecerte que dediques este tempo aquí a ilustrarnos con estes temas tan interesantes e, bueno, eu quería facerche un cuestionario final. Son cinco preguntas que lle facemos a todas as nosas convidadas e tamén quero, neste caso específico, deixarte ao final que recomendes, porque eu sei que ti ves sacar recentemente un libro, tes un blog no que falas un pouco sobre todo isto e máis cousas, entón que o comentes cara ao final. Entón vamos a empezar coa primeira pregunta e é que recomendes un libro. Bueno, uf, é difícil, non? Pero vou recomendar dous, como teños aquí, porque me parecen interesantes. Un é de Jared Diamond, é un xeógrafo da Universidade de California, biólogo, fisiólogo evolucionista, que es El mundo hasta ayer, ¿qué podemos aprender de las sociedades tradicionales? Un libro de carácter antropológico muy interesante donde se documentan prácticas culturales de estas sociedades ágrafas, sociedades tradicionales, e todo o que se pode aprender delas para precisamente incorporalo ás nosas sociedades actuais. E outro, unha liña parecida tamén do estudio das sociedades, un clásico difícil de atopar, pero merece a pena, que é A sociedade campesiña na mitoloxía popular galega, de Buenaventura Aparicio Casado, o historiador e antropólogo, donde afonda precisamente no carácter e na identidade da sociedade campesiña a través do estudio da mitoloxía. Creo que poden ser libros interesantes para bueno, quen quera afondar nestes temas da cultura en xeral ou da cultura galega. Vale, un filme? Pois un dos últimos que vin que me pareceu extraordinario, un film documental, unha película documental colombiana do ano pasado, do 2019, que está disponible, creo que está disponible aqueles que teñan estas plataformas, me parece que está en Netflix, que es El sendero de la anaconda, de Alessandro Angulo, é o director e o produtor, conta a historia, pois, dun biólogo e dun antropólogo que convivindo coas comunidades indígenas do río Apaporis, na selva amazónica, e é un libro, é un documental militante, pondo en valor, no, os coñecementos sagrados destas comunidades, as súas xeografías míticas, a súa mitoloxía, a súa religión, e da necesidade de crear, digamos, unha reserva cultural que vaya do Pacífico ao Atlántico, un cordón como unha anaconda para protexer esta diversidade cultural que é fundamental. Sen diversidade cultural estamos condenados á extinción como especie. O sea, non vai ser o cambio climático, é a pérdida da diversidade cultural e as diferentes formas de estar no mundo. Non? Ter moitos modelos para resolver os problemas da vida é o que nos garantiza a supervivencia, igual que ter moitas tipos de patacas, non? E non só unha. Un lugar para visitar que recomendes. Un lugar de Galicia, de calquera lado. Uf. O que ti queiras, o que se che ocurra. A ver, eu non son de recomendar moitos lugares por isto que está pasando da masificación e tal, pero un lugar aquí no país maravilloso que se debería coñecer, que se debería valorar, que debería ser un dos nosos referentes non son naturais, senón tamén de sagrados e mitolóxicos, é o Monte Pindo. Monte Pindo é un lugar fascinante, non? Perderse por ali, subir, parece un sitio, o Monte Pindo de Carnota, de Galiza, porque hai outro Monte Pindo en Grecia, non? E en Grecia, sí, pois Grecia recomendaría ir a Creta, que é un lugar maravilloso de xente que toma augardente, que toman a gaita, que lle disparan composta aos sinais, o sea, é como andar por calquera aldea neste país, un lugar tamén moi interesante, que fan tamén moitas churrascadas. O sea, pero de Galicia, por decir un, o Monte Pindo, poderíamos decir o Facho de Donón, ese lugar tan fascinante tamén aquí na Costa Vela, en Cangas, pero bueno, o Pindo, por que non? Vale. E un creador ou creadora de contido en galego? Pois mira, un rapaz novo que me parece moi interesante, que está facendo cousas moi interesantes hoxe en día, é realizador audiovisual, é cineasta, director, sobre todo se coñece polos traballos en videoclips, é Xaime Miranda. Xaime Miranda, que ven de gañar o premio Mestre Mateo, por exemplo, por un videoclip que lle fixo a Herdeiros da Cruz, me parece, e que tamén foi premio do Festival de Cine de Ourense, con un videoclip para o grupo este grupo galego de folk pagan metal, non? Esta mistura de folk metal punk, que é Milet, e que fixo un videoclip que parece el Señor de los Anillos, con unhas paisaxes na Mariña, impresionante. Me parece un rapaz con un potencial moi grande, non? Xaime Miranda. E, bueno, e que é para ti o orgullo galego? Joder, o orgullo galego. O orgullo galego é saber de onde ves, sentirte unido a unha terra, a un pobo, sentirte cómodo coa traxe da túa identidade, non? Ser consciente de que temos un xeito propio de estar no mundo, que non é nin mellor nin peor que ningún outro, que é o noso xeito, e que ten tan válido como calquera outro. Tamén ir polo mundo e intentar sentirse identificado con cada terra, con cada pobo, con cada cultura na que estés, buscando eso que nos une, non? Creo que é unha das mellores formas de reforzar a nosa identidade é buscar o que nos une a outros povos, en vez de buscar o que nos separa, porque nos obriga a recoñecernos a nos mesmos, a saber o que somos, non? E a vez a sentirnos unidos a outra xente, non? Eso orgullo, escoitar tocar, pois non sei, a un músico estranxeiro, pois Aires de Pontevedra ou a Muñeira de Poio ou a Foliada de Elviña, que che arda o peito de emoción cando escoitas que outros tocan a túa música, ou non avergoñarte de que a túa avoa teña terra nas unhas, ou non pensar que un paisano é un paleto por ter un galpón de bloque e unha cancela de somier cando vivimos en cidades arquitectónicamente horribles que ninguén ten en conta para nada precisamente si é feo ou non feo, non? Digamos, ese elitismo burgués que considera o agro como un parque temático bucólico pastoril tipo Heidi, o que vamos o domingo para sacar unha foto para Instagram e non poden nin cheirar a bosta, pois é algo para min que está oposto ao que debería ser o orgullo galego. Eso non quita que haxa cousas que se podan mellorar, obviamente, non? Pero é precisamente eso, ser consciente da túa identidade, estar cómodo co teu traxe e consumir a túa propia cultura. Non falo dos produtos, senón consumir, practicar, exercer, non? Eso é para min o orgullo galego. O que comentabas do feísmo, eso dá para outra palestra, bueno. E o que comentas ti ademais sí que Aquí damos zapatilla a esa xente que critica eso, eh? Sí, e que ademais, joder, eso que comentas ti, eu creo que é unha visión urbana que idealiza o rural e de como pensan que dende a cidade debería ser o rural, non? Cando ao final os centros de feísmo maiores son as propias cidades. Hombre, aquí, bueno, na miña cidade teño hasta hai unha zona que acaban de facer agora que parece el muro del Atlántico que fixo Hitler baixo o mandato de Rommel para protexer toda a costa, que son muros de ferro oxidado, que ves, parece un búnker e ninguén di nada, non? Tamén eu non sei se saber. o que vale unha xornada dun canteiro traballando e o que vale un metro cuadrado de bloque, por exemplo, ou o que vale colmar con colmo unha palloza, non? Os miles de euros que vale eso. Entón, a veces é o descoñecemento das realidades económicas, non? Sí. Eu que son de Pontevedra, por exemplo, non sei se estás falando diso, pero o que é a Ponte do Burgo. No, estaba falando da entrada aí en vez do camiño que fixeron eses. Ah, sí. Eu cando vin pensei que estaban facendo, non sei, que parecía un refuxio. Pero bueno, oye, non, que non o vexo mal. O que vexo mal é que se critiquen cousas similares cando fai o pobo e non a fai dende o ámbito da administración como símbolo de estatus, non? Como estas construccións públicas, que son todas horribles, non? Dende a miña perspectiva. Pero, en cambio, cando é o propio pobo, entón, aí parece que criminalizamos, somos responsables da destrucción da nosa paisaxe. Bueno, levámoslo facendo, mira, nos castros atopamos petróglifos reutilizados, nos dólmenes atopamos estelas menires reutilizadas, levamos reutilizando todo toda a vida, de facendo e facendo. Pois. Nada, o que comentara así que para deixarte ao final que recomendes un pouco os espazos onde ti escribes e o que ves producindo nos últimos tempos. Ah, vale, bueno, eu teño un blog, últimamente non lle podo dedicar todo o tempo que quero porque estou saturado de traballo, pero bueno, de cando en vez, e porque xa cheguei ao máximo, teño que ampliar a memoria, que se chama A sombra de Bouza Panda, aí tendes moitas cousas escritos de forma didáctica, máis divulgativa, pois, bueno, A sombra de Bouza Panda, aí hai todo, non? Que creou as paisaxes, que creou os elementos da vida, que creou os sistemas de regadío, que otorgou a planta da vide, que otorgou os berberechos, que deu bueno, os galegos e as galegas todos os medios para a vida, pois o que fixen foi intentar, con pouco tamén de creación literaria, reconstruir ese mito e facelo asequible pois aos máis pequenos que teñen bastantes coñecemento da nosa mitoloxía, e un proxecto de colaboración cos amigos de Polo Correo do Vento, que foron os encargados de ilustrar o traballo, e, bueno, pois acabamos de sacar ahora no Nadal, non? Pois eso, para que todos coñezan como se creou Galicia. Ten un último apartado máis enfocado aos pais e ás nais, explicando un pouco, moi, moi resumido, que é o mito da Moura, e con fotografías dos lugares reais, non? Para que se saiba, pois, que todos estes relatos están construídos sobre un país, sobre un territorio concreto, sobre unha xeografía concreta, unha xeografía moitas veces mítica e sagrada que non ten nada que envidiar aos sistemas mitolóxicos de calquer outra potencia cultural do mundo. Non? Podes, Rafael, por favor, repetir o título? Que tivemos aí un microcorte e xusto se cortou nese momento. Ah, pois mira, é A Moura que creou o mundo, o mito galego da creación. Vale, perfecto, pois gracias, que xusto aí ademais tivemos un microcorte e digo, para que non quede nada sin dicir. É un conto, eh? É un conto, o sea, sáiome un pouco, digamos, eu normalmente escribo ensaio, basicamente toda a miña obra é ensaio de carácter, pois, antropolóxico, etnográfico, histórico, pero apetecíame, non? Facer algo diferente e, bueno, creo que é unha linguaxe interesante, pois, para chegar estes contidos os máis cativos, non? De igual forma que, pois, que fago cando vou dar unha charla aos colexios ou facemos un roteiro, unha visita e lle contas estas cousas, pois, bueno, pois que o teñan en papel e con estas magníficas ilustracións dos compañeros do Polo Correo do Vento. Pois perfecto. Non sei vos, pero por a nosa parte, eu creo que polo que comentan, xa foi super interesante este tempo que pasamos aquí, son as 10:30, creo que é hora máis que de sobra para deixar a Rafael que tamén remate a semana. Bueno, por a miña parte, moitísimas grazas por estar, resultoume super didáctico, super interesante. Ogallá poderamos logo no futuro mellor volver a repetir ou facer algún outro tipo bueno, de formato, tal. Aquí estamos máis de 65 conectados aínda a estas horas, quero dicir, logo isto, como todo o mundo xa sabedes, queda subido en YouTube, nos daremoslle difusión, como a todos os directos estamos facendo así os domingos, e a verdade é que é verdade que foi super interesante e pois moitas grazas tamén por acompañarnos. Pois nada, grazas a vos por darme tamén este altofalante para chegar estes contidos tan nosos e espero que a xente, pois, lle resulte. De interese e se axuda a coñecernos un pouco mellor, non? Non só como personas, sino como pobo, e a valorar un pouco máis o que somos, pois estupendo. Bueno, e aproveito xa para desexarvos que feliz ano a todos e a todas e a ver si pouco a pouco vamos saindo deste pesadelo antihumano no que estamos metidos. Pois sí, pois nada, pois moitas tamén pola parte que me toca, moitísimas grazas. Eu xa sabía que a palestra iba a gustar porque eu xa puiden ver o teu traballo, bueno, e as túas palestras en Pontevedra en moitísimas ocasións, así que voume tomar a licenza de dicir que volveremos a aproveitarnos de ti para poder divulgar un pouco máis estes coñecementos, non? Bueno, non te preocupes, como decía a canción, "soy un hombre objeto", dicía, non, podedes, eu encantado, sen problema, cando querades. Moitas grazas. Moitas grazas. Pois si queres deixámosche que saias da conversa, si nos pois xa damos bueno, vamos pechando este directo, se si queres aí sair na parte de abaixo. Moi ben, e ata a seguinte. Sí, marcho, vou facer un rito de comensalidade, vou comer, vou cear coa familia. Correcto. Chao. Abur, abur. Chao, chao. Chao. Ben, eu creo que interesantísimo, super didáctico, creo que comentaba por aquí algunha persoa que é o primeiro programa donde efectivamente non falamos de idioma, quero dicir, ou de xeito directo ou indirecto, polo tanto, creo que super, super ben. Vexo aí moitas palmas, eu creo que queda, como sabedes, queda isto subido e para revisar cando se queira. Non o quixen dicir antes. Se non estades suscritos, suscribidevos a canle, dade a campá, que aínda somos 62 en directo, xa levamos casi 2 horas, hora 50. Moi bo directo, contidos super interesantes, moitas grazas. Correcto. Bueno, e agora, antes de marchar, non vos marchedes, porque imos dicir quen vai estar connosco o domingo que ven, ás 20:45 en Twitch. Primeiro vamos a dicir quen ven e logo explicamos onde, de novo, onde vai ser. Sí, pois, bueno, a persoa coa que contamos para o próximo domingo chámase Fátima Pego. Ela, bueno, é unha reporteira do programa da TVG Que nos pillen rebolando, é tamén cantante da Orquesta Panorama e tamén pon a voz en varios temas DJ Sonic e que nos pensamos que ten cousas moi interesantes que nos pode aportar e que ademais nos aporta pois outro tema diferente, non? Porque nós nos nosos directos queremos contar con diversos temas, con diverso público e con xente pois que lle gusta pois a un tema, a outro a outro e queremos intentar tocar todos eses temas, non? Entón nos pensamos que ela é unha persoa que encaixa perfectamente nos nosos programas e que vamos a ter a sorte de contar con ela o vindeiro domingo. Correcto, o vindeiro domingo 20:45, Fátima Pego connosco en directo en Orgullo Galego. Aí quero pasaremos revista unha semana máis e preguntaremoslle cosas moi interesantes relacionadas co seu programa na televisión de Galiza, relacionado tamén un pouco co mundo das orquestas e tamén falaremos de que ela ponlle voz a un proxecto que o que ten con DJ Sonic que fai, se non me equivoco, que é dance en galego, que debe ser do pouco que hai, polo tanto, tamén o tocaremos. Polo tanto, non vos perdades. E xa non o imos. Claro, aí está, di María Jesús: "Como fago para escoitarvos o vindeiro domingo?" Non o imos facer en YouTube xa, pero non pasa nada, quero dicir, porque é exactamente igual. É exactamente igual. Vos ides poder escoitar polo navegador, esteades no ordenador ou no móvil. Pero ímolo facer pola plataforma Twitch, vale? A plataforma Twitch é unha plataforma parecida a YouTube, pero que está optimizada para facer vídeos en directo. Entón, nós, a partir do domingo que ven, imos emitir as entrevistas en Twitch e logo, unha vez emitidas, subirémolas como un vídeo a YouTube. Pero a nos gustaría que nos acompañarades en directo para poder seguir facendo preguntas, etc. Ademais, quero dicir, vos non tedes que facer nada máis que entrar en i.gal/og, como agora. Ou ben na nosa Canle de Twitch, que é twitch.tv/orgullogalego, vale? Vou deixar aí a ligazón no chat. E logo, que estades comentando aquí, os cartaces que publicamos de todos estes directos levan unha ligazón que é i.gal/og. Simplemente con escribir esa ligazón xa accededes aos nosos directos. E importante que o comentou Anxo, e é que para ver os directos en Twitch non necesitades estar registrados. Entón, vos simplemente metede esa ligazón i.gal/og e xa entrades directamente. Si logo queredes comentar, pois registrade o voso usuario e xa está. A ligazón i.gal/og, esa ligazón vai apuntar sempre, vos entrades o domingo que entredes, esa ligazón, ese i.gal/og vai apuntar sempre, sempre o directo que haxa actualmente, sempre, porque nós ímosla cambiando, polo tanto, non hai ningún problema. En Twitch pódese ver os vídeos igualmente que en YouTube sin conta. Podedes vos rexistrar de xeito gratuito unha conta en twitch.tv, registrades vos unha conta e entón poderedes comentar, vale? E seguirnos. Que nos dá Twitch que non nos dá YouTube? Por que nos vamos a emitir os directos en Twitch? Solo van a ser os directos, vale? Os vídeos seguirán en YouTube. Solo van a ser os directos. Por qué? Porque Twitch dá moitísimas máis cousas que non dá YouTube. Vos que podedes facer connosco ahora mismo? Escribir polo chat. Solo podedes escribir polo chat. Que nos dá Twitch? Twitch nos dá un chat onde escribir, pero nos dan moitísimas máis cousas que non nos dá YouTube. Podemos facer enquisas en directo. Podedes vos elixir cancións, bueno, vanse vos dar insignias e premios pois por número de horas visualizadas estando connosco, podemos facer minixogos, podemos facer un montón de cousas. É dicir, danos moitísimas máis cousas das que nos dá YouTube. E como nos dá moitísimas máis cousas para facer en directo convosco, é dicir, podemos interactuar moitísimo máis e xa veredes todo o que se ven, quero dicir, porque non é só os directos, nós intentaremos facer o sea, non é só os directos dos domingos, nos intentaremos facer directos fora dos domingos, máis de xeito, vamos a decir, simpático, de andar por casa. Hoxe mesmo, pola mañá, fixemos un onde estivemos, me parece, 15 personas ali facendo un pouco tonto, comentando tweets, reaccionando a vídeos e cousas dese estilo, vale? Polo tanto, non hai ningún problema. Di Olaya: "Despois eses directos traedelos a YouTube para ver en diferido?" Sí, claro. Nós os directos vámonos facer en Twitch e nos descargamos o vídeo enteiro e o subimos a YouTube para que quede almacenado en YouTube na nosa canle. E no noso YouTube seguirán saindo vídeos interesantes, os de Camiñantes do Noso, outros vídeos que vamos traer, vale? O sea, que realmente solo é para os directos, ímonos facer en Twitch. E xa veredes que é moito, moito, moito mellor. Xa o veredes, seguro. Temos moitas máis xeitos de interactuar, moitos máis xeitos de que vos participedes directamente no stream, vos participedes con nome, como que irades no stream, va a ser moito máis a interactuación moito mellor. Entón, nós creemos que aí vai haber un cambio positivo e eso sí, que non viu o directo en Twitch, non hai problema, nos descargámolo e subirémolo a YouTube. E xa digo, ademais dos domingos, pois de cando en vez, non podemos dicir data, porque vai ser así un pouco cando podamos e cando nos apetezca, pois entre semana faremos directiños en Twitch de outras cousas, así máis de andar por casa, máis, bueno, hai un vídeo, reaccionamos a él, facemos así un tal, pois, por exemplo, collemos un directo e dicimos: "Cada vez que Anxo diga correcto, chupito", vale? Entón facemos ese reto un día en Twitch, aí en directo e tal, o sea, é moito máis, xa veredes, é unha plataforma que o está petando moitísimo. E hai unha cuestión, Anxo, que non só se algunhas preguntas que limos xa nos enviaron durante a semana a xente, entón, se vos dicides: "Va, pois mira, eu non me vou a registrar en Twitch porque non me dá a gana", podedes enviarnos ás nosas redes sociais por privado as preguntas e logo nos as lemos. Correcto. Pero si queredes interactuar con nós, registrade a conta aquí un momentiño e xa está. Pero bueno, calquer dúbida que teñades, enviádenos un privado e vos explicamos todo, sin problema, como dixo Anxo. Correcto, non hai ningún problema. De feito, eu creo que con que vos registredes aí dous máis, si queredes e nos dades seguir, xa vamos chegar aos 100 seguidores no Twitch. Desgraciadamente, o Twitch en galego por ahora é pequeno, inda que gracias a plataforma esta de Twitch en galego está crecendo bastante. Tamén que nos esteamos ali, hai que dar gracias á xente de Twitch en galego, que foi quen, vamos a dicir, Está ahora potenciando o tema ese, vale? A plataforma sobre todo para emitir videoxogos, pero non só. Xa veredes que vai, bueno, xa o veredes a semana que ven, aí vos esperamos. En todo caso, si vos entrades en i.gal/og, entraredes. Si estades desde o móvil, podedes vos baixar a aplicación de Twitch, vale? Igual que tedes a aplicación de YouTube, tedes a de Twitch. Como que irades. Si vos creades unha conta en Twitch, dades a seguir e vos chegarán as notificacións, os avisos de que nos facemos directo. Igual que vos chegarán en YouTube si tedes activada a campá. Sí. Di María Jesús: "Espero poder poñer o Twitch". Sí, home, ti con que poñes i.gal/og xa está, xa tes posto directo. Así que non te preocupes, que é moi sinxelo e o cambio, como dixo Anxo, vai ser para mellor. Así que, pero bueno, en todo caso, eso, enviádenos un privado e vos explicamos o que sexa necesario. En todo caso, tamén vos digo que o domingo que ven, por si hai algún despistado ou hai algunha despistada, subiremos un vídeo a YouTube explicando que temos o directo en Twitch, vale? E isto non lo podemos dicir mucho porque YouTube pode pecharnos a conta si facemos iso. Pero farémolo por nuestros seguidores e seguidoras, vale? Entón, simplemente entrades aí, pero non hai problema, se non vamos ter en redes sociais, e xa digo, aí en twitch.tv, tal. "Foi entretido o ensaio de Twitch deste mediodía. David estivo no ensaio de Twitch". Sí. Ves que non teño moi controlado aínda, porque teño outro programa de emisión que se chama Streamlabs e tal, pero bueno, aí estamos. En fin. Non moito máis, non, Borxa? Deixámolo por aquí. No, nada máis. En todo caso, seguidevos suscribindo a nosa canal de YouTube porque vamos a seguir subindo contido, alén dos directos. Isto non vai a inhabilitar a nosa conta de YouTube e nada máis. Agardamos vos o vindeiro domingo. Pois sí, que pasedes boa semana e vémonos. Chao, chao. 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 Chao.